Non vayas comentando por aí que a hostalería non quere abrir. Iso non é así, non é así, non, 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 non. Ei, que estamos obrigados a pechar e din que non queremos traballar con tanta axuda que dá. Pero que axuda nin que axuda. Ei, que saibas que ni un peso recibín, pero o goberno dirache que sí. Sí, sí, pois no banco non o vi. Ei, obrígame ás 5 a pechar. O virus debe andar a trasnoitar, non debe madrugar. Sei que a de bar en bar. Xa ves, os positivos seguen a subir, os trens e autobuses van así. O virus non che debe entrar ali. Xa ves, 2 mesas na terraza pra servir, pero quen demo vai sentarse aquí, chovendo sempre así. Ei, autónomos e IBI hai que pagar, pero non teño clientes no bar. Hacienda dalle igual, só pensan en cobrar. Ei, que a barra non te podes arrimar, o pincho agora teño que mandar, metido nun jallapán. Xa ves, os positivos seguen a subir, os trens e autobuses van así, e os bares non nos deixan nin abrir. E lo sabes. Xa ves, 2 mesas na terraza pra servir, pero quen demo vai sentarse aquí, chovendo sempre así. Ei, e díjollos que están a gobernar, atendede, que en vez de subirse o sueldo máis caraduras, fajan un rescate xa. Que fajan un rescate xa. Ei, que estamos polas datas do Nadal, serían tempos para disfrutar, e a xente pasa o moi mal. Xa ves, os positivos seguen a subir, os trens e autobuses van así, e os bares non nos deixan nin abrir. E lo sabes. Xa ves, 2 mesas na terraza pra servir, pero quen demo vai sentarse aquí. Xa ves, os positivos seguen a subir, os trens e autobuses van a